A primavera ven acompañada das alerxias. Estas reaccións que se dan nesta época do ano responden ao rexeitamento das persoas cara ao polen na súa maioría. O 20 de marzo deu comezo a primavera, unha das épocas máis agardadas ao ser a antesala do verán. Sen embargo, unha parte da poboación afronta con resignación a súa chegada, xa que afloran as alerxias vencelladas esta estación, como o polen. Sí, este ano vai ser moi malo para os alérgicos, moi malo. Polo tempo, o tempo que está con moita chuvia, calor, tal, adiántase a primavera e vai haber moito polen, sí. Os índices de polen no aire son moi altos este ano. Van a ter moito problema. Os alérgicos ao polen, claro. Se és alérgico a outra cousa non, pero se és alérgico ao polen, claramente van a pasar mal. Apunta que neste período do ano as alerxias están vencelladas a diferentes tipos de plantas. O polen é a planta. Bueno, cando empeza a florecer todo, pois hai máis lío. E afondou nas reaccións que ten a persoa alérxica cando comeza a sufrir este proceso. Típicamente o que vai ter o paciente é máis moco, rinitis que se chama. Rinitis ou conjuntivitis que se irritan os ollos, empeza a estornudar, empezan a pingar así aguadilla na tal. Hai persoas que teñen mala suerte e desarrollan asma, pero cada paciente conoce perfectamente os síntomas da alergia. Nalgúns casos, hai formas de reducir os síntomas. Cada paciente, cada alergia, cada paciente é un mundo. Hai persoas que teñen alergia e o único que teñen é un pouco de moco, e punto, e tomanse un antihistamínico que se chama, que é unha pastilla para tomar pola mañá ou pola noite, con eso xa se controlan. Hai persoas que non, que teñen mala suerte, non se controlan ou non se controlan adecuadamente, que é moi molesto, todos toman corticoides, inhaladores, porque desarrollan asma, e van tirando. E hai persoas que intentan vacunarse, a vacuna suele ser un proceso bastante largo, moitas veces dá o resultado esperado e outras veces non dá o resultado esperado, a pesar do que o paciente se está poñendo tratamento con inyectables, non? Pero, bueno, xa é o que hai. Se te queres curar, tens que probar con a vacuna, pero nada che vai a garantizar nada. Ademais das alerxias vencelladas á primavera, hai outras moitas que sofren as persoas ao longo de todo o ano. A alergia moi frecuente é a alergia, pois, por exemplo, aos animales, ao can e ao gato. E outra alergia que dá moito a late é a alergia aos ácaros, ao polvo. No polvo hai uns bichitos que se chaman ácaros, que non se ven a simple vista, pero están aí, e iso desencadena a alergia. O problema da alergia ao polen ou ao polvo é que está aí todo o ano. Entón, a persona pois vese obligada a ter un dentro da súa habitación, non pode haber alfombras, hai que limpar moi ben, ten que utilizar uns colchos antiácaros, unhas colchas. E sinala que na actualidade hai máis casos de alerxia que hai 20 ou 30 anos. Non se sabe, hai quen di que porque agora os meniños pois coidanse moito máis e non teñen de pequenos pois non teñen acceso a nada, entón os glóbulos blancos pois a verdade é que hai moita controversia aí, pero efectivamente cada ano hai máis alérgicos, tanto en alérgicos novos como alérgicos que van quedando e vanse sumando á población anterior, que se chama incidencia, prevalencia. Sí. Poza recorda que a vacina para intentar curar unha alerxia é unha boa alternativa, ou igual que vacinarse contra calquera enfermidade. A vacuna é o mellor invento da medicina. Deixémonos de tonterías e de estupideces. O mellor invento da medicina son as vacunas. Ha de haber alguén que diga o contrario. Bueno, eu non penso discutir con ese tipo de personas. Os meus fillos teño os vacunados, e meus pais, e eu vacúnome de todo canto hai. Con eso digo bastante. As vacunas das alergias é outra cousa, non ten nada que ver que as vacunas das enfermedades, tipo poliomielitis e tal, é diferente, non? Pero son vacunas, e as vacunas non fan daño nunca. Para evitar que o polen afecte en gran medida esta primavera, os alérxicos, os expertos recomendan evitar a exposición e ventilar o fogar regularmente.